José Ángel Vázquez Barquero acusó al gobierno local de tratar de destinar unos terrenos de Aslaguas de uso público a aparcamientos privados. Recalcan la falta de información sobre este expediente y también que un informe del interventor municipal presentado hace un mes rechaza la operación. En primer lugar, di que non se observan as prevencións do proxecto de compensación aprobado no seu día pola Xunta de Goberno. En segundo lugar, di que existe unha infracción da normativa tributaria. E, por último, di que obsérvase a vulneración da normativa de contratación pública. Desde el Grupo Municipal Socialista plantean varias preguntas al Gobierno local sobre este expediente. Nos, o Grupo Municipal Socialista, non entendemos por que este expediente non está pechado xa, por que non está resolto negativamente. E gustaríanos saber cal é o interés público que anima ao Gobierno Municipal a continuar con este expediente e a ceder espacios públicos para a construcción de aparcadoiros de uso privado exclusivo. El alcalde contestaba esta mañana al portavoz socialista. A nos obriga é cumplir ca legalidade, e a legalidade é avalada por todos os informes, non? Tanto a nos obriga, por un lado, escoitar a uns e a outros, escoitar cales son as propostas que podan o presupoñer ou a priori melloras para a cidade, a nos obriga, por tanto, escoitalos e escoitar a Xunta de Compensación e ver se hai propostas. E esas propostas tratalas de avaliar e avalalas mediante informes xurídicos. É certo que existe un informe xurídico do interventor, pero tamén é certo que nos non adoptamos ninguna decisión en contra dese informe, non? A